One foot in front of the other. One foot in front of the other. Saudos, benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desprazámonos ata o corazón do Salnés, a península do Grove, que xuntou aos mellores deste deporte. Celebrábase a terceira Copa de España de Maratón, unha proba da Liga Nacional de Ríos e Travesías, moito en xogo polo que era fundamental que as condicións foran as mellores. Neste tipo de probas as embarcacións varían un pouco con respecto á pista. No mercado xa hai piraguas e canoas específicas para longa distancia e o principal rasgo diferenciador é o peso. Se collemos como exemplo un K1, nas probas de maratón está permitido que baixen dos 12 kilos, o mínimo exixido son tan só 8 kilos. Debido á situación meteorolóxica, o vento do nordés sopraba con intensidade. A organización decidía modificar a normativa habitual. Os deportistas tamén podían empregar achicadores eléctricos. Xa ven en imaxe os homes senior e xuvenís na modalidade de K2, 40 barcos na auga, 13 junior e 27 na categoría absoluta. En total 80 kayakistas. Esta perspectiva dende o aire amosa como se van configurando os grupos, un dos aspectos tácticos básicos para este tipo de probas. Na categoría senior rápido colleron a cabeza 3 barcos, non é o frecuente, pero 2 pertencían ao mesmo clube. O Oviedo Kayak metía na loita pola vitoria a Javier López e Asli Rodríguez e tamén a Eduardo González e Juan Busto. Os convidados nesta festa asturiana eran a parella da Escuela de Piragüismo Aranjuez formada por Adrián Martín e David Rodríguez. Os madrileños levan unha temporada para enmarcar. Gañaban a media maratón de Talavera, a primeira Copa de España. E lograban tamén un bronce na segunda, a de Pontevedra, selectiva para acudir ás citas internacionais representando a selección española. Padexando tamén estivo no Lérez amosando todos os detalles. No Grove, debido ás ondas que erguía o nordés, non era sinxelo padexar en grupo, aínda que houbo certo entendemento entre o trío de cabeza. 2 K2 galegos lideraban os perseguidores, do Vilaboa, Breixo Bruján e Diego Castro, e do Porto Novo, Isaac Silva e Iván Domínguez. Non nos esquecemos dos xuvenís. Francisco Gómez e Alejandro Paredes das Xubias deron a cara durante toda a regata. A loita pola cuarta plaza coa parella de Pamplona foi unha constante na carreira. Nel Sánchez e Diego Infiesta, habituais das finais en pista e vencedores na Copa de Pontevedra, os rapaces do grupo de Cultura Covadonga controlaban a regata sen contratempos. Un dos puntos de referencia para o público foi a ponte que une o Grove coa Illa da Toxa. Os deportistas pasaban ao carón 2 piares dunha construcción de 1911 de 400 metros de lonxitude, naquel momento o viaducto máis longo de Europa. Achegábase xa a parte final, unha carreira condicionada pola ondaxe e polo percorrido moito máis curto do previsto. Neste tipo de condicións é frecuente que os padexeiros cheguen cos músculos moi castigados. Os que máis sofren son os do antebrazo, polo que a exixencia é máxima nos últimos metros. Neste treito final, os K2 xa estaban moi espallados. Dadas as circunstancias, o obxectivo para boa parte dos participantes era rematar esta proba.
aínda que ben é certo que poucas incidencias houbo que comentar, iso sí. Despois de 11 kilómetros, vento intenso e moitas ondas, o trío de cabeza chegaba aos últimos metros sen nada decidido. Os favoritos, a parella de Aranjuez, Adrián e David, cambiaron o ritmo a falta de 300 metros e os sobetenses pouco puideron facer. Ao final conseguían o ouro neste Campeonato de España de ríos e travesías. O primeiro barco galego chegaba en cuarto lugar. E así de tranquilos entraban os rapaces de Covadonga, os primeiros xuvenís. 85K1 tomaban a saída, 11 kilómetros por diante, 3 categorías, a máis numerosa a senior con 37 inscritos, 31 eran os xuvenís e 17 os sub-23, esa categoría deseñada para que os junior teñan salto un pouco máis suave ata o nivel absoluto. Todos os padexeiros eran conscientes da importancia dos primeiros 400 metros, a ondaxe que erguía o nordés e as propias ondas provocadas por tal cantidade de barcos facían case imposible recuperar unha mala saída. Dende o aire semellaba un formigueiro, neste caso de piraguas. No primeiro kilómetro comenzaban a organizarse os primeiros grupos. Os menos afortunados tiñan que tirar pola súa conta. Caso de Javier Conde do Vilaboa, un padexeiro moi experimentado que remataría noveno dos senior. Na cabeza xa se formaba un grupiño interesante. Antonio Palmas do Vilaboa estaba entre os elixidos, pero era o asturiano Emilio Llamedo do kayak tudense quen marcaba o ritmo. Parecía recuperado despois da decepción que lle deixara o maratón celebrado a mediados de maio en Pontevedra. Llamedo, xunto co galego Álvaro Fernández Fiuza, tiñan que retirarse da proba, o que lles impediría representar a selección española no Campeonato de Europa da distancia que se disputa este mes de xullo en Croacia. Do tudense tamén era o líder do sub-23. Aarón Dieguez dominaba a carreira con certa tranquilidade. Volvendo ao senior, toda unha institución do piragüismo asturiano lideraba o grupo perseguidor. Rafael Carril, agora no Club Neptuno, preto dos 45 e segue dando moita guerra. Ao final remataría cuarto. Ademais de Carballo, varios galegos ían entre os destacados nesta segunda volta. Brai Sánchez do Vilaboa ou Jorge Rey do Firrete. O final serían quinto, sexto e séptimo. A falta de 1500 metros comenzaban as hostilidades e os participantes xa deixaban de padexar en grupo. Llamedo imprimía un ritmo durísimo nunha regata de moito desgaste. Achegábase a medio barco de distancia Antonio Palmas, gañador en Talavera de la Reina e quinto en K2, xunto con Brai Sánchez na Copa de Pontevedra. O final, o de Vilaboa quedaba a un segundo de Llamedo. En terceiro lugar, moi preto, entraba Guillermo Fidalgo do Pico Azul. No sub-23, detrás de Dieguez, entraba Pablo Solares do Villaviciosa e o terceiro sería Víctor Pardo do Piragüismo Cuenca. A vitoria dos júnior foi para José Esteban de Aranjuez, seguido de Hugo Cueto do Piragüismo El Sella e Sebastián López de Pamplona. Como vedes, Ayur Platero do Santiago Tarrac chegaba de milagre. Saída conxunta dos canoas, 5 categorías e 2 modalidades, C1 e C2, en total 38 embarcacións e 47 deportistas. Se os kayakistas sufriron polas condicións nas que se disputaba a regata, as dificultades entre os canoas multiplicábanse. Hai que recordar que este tipo de embarcacións non teñen timón. Controlan a dirección co repadexo xusto antes de que a pá saia da auga. Ademais, o centro de gravidade do deportista está máis elevado que no caso das piraguas, polo que a estabilidade é bastante menor. A única axuda que teñen son pequenos rompeondas, normalmente de orixe caseira. De novo, as imaxes aéreas dan fe da espectacularidade desta disciplina. Nas canoas é máis complicado padexar en grupo, pero con só fixarse nas camisetas é fácil adiviñar que as tripulacións destas C2 se coñecen á perfección. Galicia volvía a demostrar que é sinónimo de grandes canoístas e o mellor representante, polo menos na longa distancia, é de Breogán. Poderían darse moitos datos, quizáis o máis significativo nesta Copa de España é que de 15 medallas posibles, 11 quedaron en Galicia, e tan só escapou da comunidade un ouro, o da categoría C2 juvenil, que marchou para Madrid.
para a canoa da Escuela de Piragüismo de Aranjuez, para Olmo Bizán e Jesús Zamora. Volvendo á carreira, un dos detalles máis interesantes será comprobar como se vai afinando unha das tripulacións locais. Un dos canoístas con mellor currículo internacional no maratón cambiaba de aires neste 2018. Óscar Graña deixaba o Tudense, o seu fiel escudeiro Ramén Ferro colgou a pá. Graña tomaba a decisión de fichar polo Breogán e facer parella con Diego Romero. Romero está nun dos picos de forma da tempada, ven de conseguir un bronce na Copa do Mundo celebrada en Hungría, no C1 sobre 5.000 metros. E non empezaron nada mal a campaña. En Pontevedra xa quedaran segundos moi preto dunha parella tan consolidada como a de Tono Campos e José Manuel Sánchez. Por certo, no Grove, Sánchez cambiaba de compañeiro, competía con Adrián Edreira, xa que Tono, como parte da estrategia do club, elixía a C1. A outra C2 do Breogán era formada por Miguel e Adrián Fernández, que completaran o pleno do Breogán na Copa de España celebrada en Augas do Lérez. Dominio dos canoístas grovenses, pero non monopolio. Un clásico, Manu Garrido do Tudense seguía, eso sí, a 30 segundos a Tono Campos na categoría senior. Un veterano que gaña cos anos, Pedro Arealpa, deixaba en terceira posición. Entre os canoístas con maior proxección estaba Rubén da Silva, do Tudense, que marcaba a pauta aos sub-23. En Pontevedra xa subira o máis alto do caixón. O segundo nesta categoría era o tamén galego Damián González do Verducido. O primeiro clasificado dos xuvenís sería David Rodríguez do Club Ría de Betanzos. Álvaro López sería terceiro, pertencente ao Clube Cidade de Pontevedra. O Club das Torres Romería Vikinga de Catoira metería dúas C2 no podio de xuvenís. Aínda que non era importante, a embarcación de Romero e Graña baixaba dos 50 minutos nun final nin moito menos exixido. Os Rodríguez chegaban a máis dun minuto, Edreira e Sánchez entraban a 2 minutos. O referente da canoa no Grove, Tono Campos, chegaba sen percances e tiña tempo para celebrar o triunfo diante dos seus veciños. A 30 segundos entraba Manu Garrido, con dedicatoria incluída. E a case 3 minutos chegaba o seu compañeiro Rubén da Silva, gañador na categoría sub-23. Quenda agora para as mulleres, unha única saída, 5 categorías nas modalidades de K1 e K2. En total, 55 piraguas e 65 deportistas. Nos primeiros 150 metros non houbo percances. Son 40 segundos onde non se gaña este tipo de probas, pero sí se poden perder, polo que concentración máxima entre as aspirantes aos postos de honra. Poidemos aprezar distintas perspectivas das carreiras nestes minutos. Ver pasar tan cerca a este K2 entre os piares da ponte é unha das imaxes deste campeonato, sen dúbida. Moitas bazas galegas. O K2 Júnior do Tudense de Lara Feijóo e Joana dos Santos era unha clara aposta de medalla. Un mes atrás demostraban a súa calidade no Lérez e nunha regata de desgaste conseguían o ouro por diante dun barco de Santiago Tarrac. Sen lugar a dúbidas, os resultados avalan ao equipo vasco como o mellor nesta categoría, polo que dobre mérito para as tudenses. No Grove xogaban na súa contra a distancia, tan só 11 kilómetros, e as condicións da auga. Laura e Joana están afeitas a augas máis tranquilas. Tania Álvarez era a esperanza local na senior. Magnífico papel en Pontevedra nesa embarcación combinada coa tudense Tania Fernández. En Augas do Lérez non lle deron opcións as dominadoras do maratón dos últimos anos, a Maia Osaba e Eva Barrios, arrebatándolle ademais o billete para o Campeonato de Europa de Maratón. Imaxe aérea onde se aprecia que os grupos non estaban tan ben definidos como noutras categorías. A Tania Álvarez semella que non lle importou remar en solitario porque gañaba con solvencia o K1 senior. Miraba atrás para comprobar a distancia que chegaba a gran a Maia Osaba.
A pamplónica de 43 anos conta cunha medalla nun campeonato do mundo de maratón e outra nun de Europa. A sub-23 Arantxa Toledo do Piragüismo Cuenca demostrou a súa calidade e coa vitoria no Grove conseguía o terceiro ouro noutras tantas Copas de España de maratón. Única deportista en conseguilo, por certo. Poderíamos destacar a carreira do K2 xuvenil de Alicia Blanco e Alba Soriano do Emeritae dende varios puntos de vista. Por exemplo, que fixeron mellor tempo que as senior ou que deixaron máis de 3 minutos as favoritas as rapazas do Tudense. Pero para as extremeñas o importante era a medalla despois de quedar cuartas en Pontevedra. Felicidade absoluta a Maya Azcona e a Mayur Barber do Piragüismo Pamplona, que entraban segundas. En terceiro lugar chegaban Lara e Joana, esa forma de padexar xa amosa que non é a carreira da que están máis orgullosas. En Magómez, Lidia Herrero, do Alberche Kayak Club, era a primeira parella senior en entrar na liña de meta moi lonxe dos tempos das junior. Sofía Viedma, de Aranjuez, conseguía o triunfo no K1 xuvenil. A terceira praza era para Xoana García das Torres. A organización tivo a ben que os máis novos compartiran saída cos máis experimentados. Os 21 K2 cadetes e os 27 veteranos deronlle un colorido emotivo a esta proba que se enmarca dentro da Liga Nacional de Ríos e Maratón para os cadetes e na Liga Nacional Máster para os veteranos. Tamén se modificou o percorrido previsto. A decisión foi realizar unha soa volta, polo tanto a carreira encadrábase no medio fondo, xa que a distancia é parecida á do Campeonato de España de Inverno, 5.500 metros. Moitos padexeiros galegos na auga que deixaron moi boas sensacións. Vitoria para os betanceiros Adolfo Monteagudo e Neftalí Paraje na categoría de 40 a 44. Triplete nos de 45 a 49 anos. Ouro para Vilaboa con Jesús Pazos e Luciano Prego. Prata para Ribadeo con Jesús Acuña e Alejandro Guitián. E bronce para o Naval de Pontevedra con Alfonso Rivas e Enrique Dobarro. E 2 terceiros postos para a Escola Ourensá nas categorías de 50 a 54 con Luis Carvajal e Antonio Vázquez, e na de 55 a 59 con Fernando Carvajal e Rafael Rodríguez. O dato curioso é que na categoría de 50 a 54 a vitoria foi para os irmáns Cravioto, pai e tío de Saúl, que se prepara para conseguir a quinta medalla olímpica en Tokio 2020. Nos cadetes os resultados non foron tan sabrosos. Vitoria para o K2 de Santiago Tarrac con Alex Anatol e Erach Azpiolea. Segundo foi o barco do Grupo de Cultura Covadonga e terceiro o do Club Salamanca Banoe Kayak. Os nosos meteron 5 barcos entre os 10 primeiros, pero sen o sabor da medalla. Moitas categorías e un salto xeracional importante na seguinte saída. De novo, cadetes e veteranos compartían mantel. 60 noveles e 58 máster encaraban con moitos folgos, pero con certa prudencia esta proba. Como nas embarcacións de equipo, foi nos mellor nos veteranos. De 21 medallas posibles, quedaron na terra 9. Destaca o triplete na categoría 40-44 cun novo ouro para o fenómeno das Pontes, Antonio Polo, seguido de José María Díaz, que despois de moitos anos lonxe do deporte, volve desfrutar en riba dunha piragua. O bronce era para outro dos ilustres, David Caride, un dos referentes da velocidade a finais dos anos 90. Alberto Viaño, do Ribeiras do Tambre, conseguía o bronce nos de 35 a 39, 2 metais máis na categoría 45 a 49, ouro para José Antonio Girón do Fluvial o Barco e bronce para Francisco José García do Ría de Betanzos. Máis medallas para os de 55 a 59, primeiro posto para Francisco Vázquez do Fluvial de Lugo e segunda posición para Pachú José Manuel Sánchez do Naval. Un ouro máis na categoría 60 a 64 para Celso Martínez do Cidade de Pontevedra. Os clubes galegos só poideron meter un K1 entre os 10 primeiros cadetes. A vitoria foi para o asturiano Alberto Llera. Vez para as mulleres coa mesma fórmula que os homes, cadetes e veteranas xuntas, neste caso cun único matiz, saíron a vez os K1 e os K2. 61 barcos, 39 K1 e 33 K2 e un total de 83 deportistas e por diante 5,5 km.
Nas categorías máster de 12 posibles, 7 foron para deportistas galegas. 2 novos tripletes no K1 35-44 con María del Palacio do Olívico e prata e bronce para as irmás Rodríguez do Breogán. Tamén coparon o caixón no K2 35-49. Primeira posición para o Ría de Aldán, segundas as deportistas do Fluvial Avión e terceiras as do Náutico Firrete. A última medalla foi un novo ouro na categoría 45-49 da man de Rosa María Barros do Náutico Cobres. As cadetes foilles mellor que aos rapaces e conseguiron 2 bronces. Coas cadetes saíron o resto de categorías femininas, junior e sub-23, todas en C1. Ademais dos rapaces cadetes, neste caso, tanto en C1 como en C2. Os C1 veteranos tamén arrancaron nesta saída co ánimo de acadar unha inclusión total nas competicións. Tamén saíron as categorías KL3 masculina e feminina na categoría senior. En total, 53 embarcacións e 61 deportistas. En imaxe, a cadete Antía Otero e a junior María de la Peña, as dúas do cidade de Pontevedra, están consideradas como o futuro da canoa feminina. Repasamos agora rapidamente os resultados dos galegos. Os canoístas cadetes deixaron en Galicia 3 medallas. Prata para o C2 do cidade de Pontevedra de Rodrigo Villaverde e Pablo Crespo Penas. O bronce foi para Iago Romero e Alfonso Álvarez do Pontecesures. Tamén terceira posición para a C1 de Javier Ordóñez das Torres. Pleno na canoa feminina. As 9 medallas quedaban en Galicia. Antía Otero e Ángela Jorge fixeron dobrete para o cidade na categoría cadete. Terceira chegaba Antía Romero, do Boiro. María de la Peña e Sara Villeira chegaban primeira e terceira en xuvenís. A prata foi para Arancha Rodríguez. En na sub-23, Carla Sieiro gañaba por diante de Raquel da Costa e Nerea Gondar. Os canoas veteranos tamén deixaron 4 medallas en Galicia. Por último, Elana Naveiro do Breogán acadaba outro ouro máis na categoría KL3. Xa os vimos pa deixar, agora tocaba recoller os premios. Una carrera típica porque justo hoy por la mañana nos comentaban que había una variación del recorrido debido a la climatología que hubo en Grove, ¿no? Entonces, bueno, un poco adaptarse a las condiciones que hubo y luego ya una carrera pues un tanto disputada y muy movida, ¿no? A carreira pois saleu co mar un pouco movido e conforme foi pasando a regata foi empeorando debido a que empezou a baixar a marea e chocaba o vento norte coa baixada da marea e formaba un pouco máis de onda. Foi unha regata bastante dura, o vento lateral fixo que, que fora dura para todos, non? Pero foi moi bonita. Ganar no Grove un campeonato de España como foi dame máis motivación, non? No meu pobo, na miña casa e moi contenta co resultado. Foi bastante dura debido ás olas que había e o vento, pero había que rematar sí ou sí, así que este foi o resultado. Irei ao Campeonato de Europa Sub-23 en Italia ahora a finales de mes. Isto foi todo o que deu de sí esta proba. Xa saben que en 15 días volvemos con outra edición de Padexando. Saúdos! Star.